Está supoñendo, pois, unha parte ben positiva. Como muller, supón un avance moi grande. Ahora mesmo as empresas se están crecendo, sobre todo estanse creando empresas do sector da albañilería. Entonces, podemos aprender un pouquiño ou bastante que o que esperamos, non, deste obradoiro, pois para nós é moi positivo para despois adquirir experiencia e así pois optar a empleos deste sector. No meu caso personal sería para sector reformas e decoración. Somos 20 entre nosotros albañilería y carpintería. Tuvimos parte teórica sobre las típicas, por así decirlo, bases de la construcción. Estamos también unas prácticas de montar un mulo de carga, por ejemplo. Y luego pues tenemos otros proyectos. Es una experiencia bastante buena, la verdad. Es un oficio muy cotizado actualmente. Puede que salgas de aquí y no te dediques a esto, pero dentro de 3 años te surge la oferta y por lo menos tú ya tienes esta experiencia. É moi interesante ter este tipo de obradoiros porque que os concellos, sobre todo o noso, Salceda de Caselas, teña cada ano un obradoiro deste tipo e que unha parte de nos queda aquí, que cada un de nós aprenda algo e que teñamos cada veciño a oportunidade de deixar un pequeno anaquiño de nós en cada obra.